Bueno, hoxe estamos aquí diante dunha casa niño, neste caso a casa niña Parroliña en Tabodela, onde queremos poñer o foco na problemática que teñen os traballadores, neste caso falsos autónomos, que ten a Xunta de Galicia na xestión do día a día destas casas. Un proxecto que teóricamente é instaurado e levado a cabo por a Xunta de Galicia, pero que ao final recae nos traballadores que non teñen relación contractual absolutamente ninguna ca Xunta de Galicia. Traballadores que o día de mañá teñen que substituir unha baixa por enfermedade ou teñen unha incapacidade e teñen que substituílo a través de outro personal que non teñen capacidade económica para elo. As primas que se elevan anualmente non lle cubren este tipo de contingencias. Ademais, o día de mañá que teñan que cerrar o negocio de unha ou de outra maneira, non teñen unha cobertura social para facer frente ao traballo que leva diariamente e ter unha cobertura social para continuar ca súa vida laboral. Por eso reclamamos a Xunta de Galicia que realmente se preocupe desta situación, corrixa esta situación que é extrapolable tamén ás casas do maior e que dunha vez por todas reconozca estes traballadores como uns traballadores máis da Xunta de Galicia.